Un ano máis o campo de Revelar da Boliña encheuse de máscaras para celebrar a xa tradicional Festa da Orella de Porco. Hai 11 anos que se ven desenvolvendo este encontro no que, ademais de degustar este prato típico do Entroido, tamén se poden saborear doces como orellas ou filloas, o ritmo de boa música e mellor compañía. Dende as 7 da tarde, os asistentes desafiaron o frío e a chuvia, baixo a carpa instalada para a ocasión, na que se celebraron tamén obradoiros e talleres pros máis cativos. Os grupos Charada e Blanca Doble puxeron a nota musical á verbena, que se prolongou ata ben entrada a madrugada. Tras este bo arranque, o Entroido seguirá moi presente nos concellos do Barbanza durante a semana, cunha ampla oferta de actividades. Aínda así, algunhas tiveron que ser suspendidas ou aprazadas ante as malas previsións meteorolóxicas. Entre elas, o desfile do martes Entroido de Boiro, que se celebrará previsiblemente o vindeiro domingo día 18. Sen embargo, mantense o evento gastronómico previsto para as 12 da mañá na sala de eventos do Mercado Municipal. En Rianxo tampouco se celebrou o certame de carrozas previsto para este domingo, que se aprazou tamén para o día 18. Non así en Ribeira, onde mañá terá lugar o xa tradicional certame de murgas e comparsas, previsto para as 5 da tarde na Praza do Concello. En caso de chuvia, trasladarase a carpa de Entroido emprazada na Avenida do Malecón.